Non é a primeira vez que Rianxo en Común organiza unha protesta deste tipo para denunciar os recortes que se producen no centro de saúde da localidade e exixir tamén a cobertura por parte dos Sergas das baixas e vacacións do persoal médico que traballa no dispensario. Dende a formación entenden que a sanidade pública é un dereito que se está a ver ameazado polas políticas de recortes que están a levar a cabo dende a Xunta, algo que non están dispostos a consentir. Non imos consentir que se pedimos unha cita para a nosa médica de familia o día 28 de setembro non la dean para o 5 de outubro, unha semana despois. Un disparate que hai 40 anos non sucedía. Non imos consentir que cada vez que imos ao centro nos vexa unha persoa distinta porque as baixas prolongadas, vacacións, jubilacións, etc., non se cubren ou se cubren con profesionais que traballan na máis absoluta precariedade, con contratos de un día en moitas ocasións. Agora mesmo non están ningún dos 3 médicos da tarde, nin están cubertas as súas ausencias nas debidas condicións. Non vamos consentir que cando temos unha cita nos vexa un profesional que previamente atendeu 40, 50 ou 60 pacientes, que non dan feito. Non imos consentir que cando pedimos unha cita nos atenda un profesional que está facendo unha segunda xornada no mesmo día. Como dixemos tamén en anteriores concentracións, non imos consentir máis demoras para retomar totalmente a atención presencial. Ademais, aproveitouse a concentración para presentar novas reclamacións por escrito e así denunciar a grave situación que se está a dar neste centro de saúde dende hai meses.